como decía un concelleiro en sala que discutei, eu son moi preservativo. Evidentemente, se vostedes non cambian nada, eu vou seguir traendo a petición dun servicio público e único. Antes que original, o que quero ser coherente. Por lo tanto, seguiremos. Tamén, home, os que conocemos o señor Balseiro, que nos fale de originalidade, cando o discurso que sempre que sae a tribuna solta é o mesmo de sempre, pois, home, fai un pouco de gracia, non? Vostede con dous parámetros, con bipartito e os votos que sacaron, xa fai os seus discursos, o sea que tamén, bueno, pois moitas gracias por recomendarme originalidade. Vostede di datos, nunca cita as fontes, e di datos que son falsos. Mire, señor Balseiro, dentro do ano 2006, neste país, a superficie por incendio, duplicouse, superou o doble, 2,5 multiplicado o número de hectáreas por incendio. Por lo tanto, vostedes son os datos, nunca di a fonte, porque os teos inventa, tal cual, vostede inventa os datos. E quería agradecer aos outros grupos o seu apoio, o grupo mixto a señora Carmen Iglesias, decirle que concordo con todo, só que fala de que todos os que gobernaron fracasaron. Home, non todos gobernaron na mesma medida. O Partido Popular leva 85% do tempo de goberno na democracia, ten moitísima máis responsabilidade, ademais tendo en conta que son políticas de fondo que tardan en implantarse. E depois decía, falaba vostede que hai que fazer plans, comisión de expertos. Xa están feitos, fixeronse plans, fixeronse comisión de expertos. Simplemente que o Partido Popular non os aplica. E non os aplica porque, unha vez máis, opta polo negocio das empresas antes que polo interés xeral. Coincidimos en que un problema estrutural que o Partido Popular non está capacitado para solucionar, como se ven demostrando en todos estes anos. Segue sendo un problema que non ten comparación con ningún outro lugar do Estado. Mírese por onde se mire os datos, din que Galicia é un problema especial e o Partido Popular non o quer admitir. Decía o señor Balseiro que a forza dos votos, que eles fan moi boa política contra o lume porque teñen 41 escanos. Quería decir, como baixaron o 30% e pico dos votos de 2009 ao 2014 nas últimas eleccións, quería saber se tamén son o 35% máis parvos o 26 de maio. Eu fan o 30% e pico peor política forestal despois do 25 de maio, señor Balseiro. Nada máis, moitas gracias.